Hai un novo atraso na finalización da autovía entre Lugo e Santiago. O Goberno acaba de modificar por terceira vez o contrato das obras con novos enlaces en Palas e Melide. Nuria. E o anuncio chega a Marta cando non hai data de finalización desta autovía 54, deste último treito entre Melide e Arzúa, 16 kilómetros. Hai meses que se contaba que estivera finalizado, despois emprazouse o comezo de verán, pero estamos xa na segunda quincena do mes de xullo e segue sen haber data de conclusión. E todo isto chega cunha terceira modificación do proxecto de obras entre os veciños da comarca cunde o desánimo, ben lonxe aínda cando estará rematada esta autovía que lembramos ese primeiro treito puxose en funcionamento no ano 99, contábase que estivera concluída en 2010, é dicir, hai 16 anos. Grazas, Nuria. O traxecto da autovía que ten que conectar a provincia de Lugo con Santiago e co eixo atlántico é este. Por ferrocarril a conexión de Lugo vai máis lenta aínda. Hai un estudo de viabilidade pendente de licitación. A día de hoxe, para ir en tren de Lugo a Santiago hai que pasar pola Coruña ou por Monforte. Sobre o terreo as máquinas traballan, lento pero traballan. Veo las rotondas y tal, uno va viendo más o menos cuánto falta, yo creo que todavía falta, Aguantarse, non quedou outra. Nos despachos a tensión política polas infraestructuras do Estado non para de medrar. O Ministerio de Transportes esquiva dar datas para abrir o último treito da autovía Santiago-Lugo. Silencio en Madrid que alporiza a veciños e empresarios. Parece que o están alargando hasta o ano. O ano que hai eleccións me imagino que o farán posible xa. O malestar do interior salta tamén ao eixo atlántico. O debate céntrase agora nun traspaso da AP9 que dinamitou todo o consenso no Parlamento galego. As acusacións de estafa e traizón voan máis ca nunca entre a Xunta, o Goberno central e a oposición en Galicia. Queremos una transferencia, por supuesto, pero libre de cargas, libre de hipotecas ou futuras hipotecas que lastren a economía dos galegos. Por lo tanto, repito, mañá o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista veremos se vota o mesmo que foi aprobado por unanimidade no Parlamento galego. PSOE e BNG defenden o texto xa aprobado e acusan o PP de boicotear un logro histórico para Galicia por puros intereses electorais. Mentres, desde Madrid, o ministro de Facenda advirte a Xunta de que se quere a competencia debe asumir o seu custo. Por onde se circulan coches xa é polo novo tramo da autovía autonómica entre Santiago e a Estrada. Son 3,5 kilómetros novos que unen a Ramallosa con Pontevea. Demetrio. Sí, xa circulan vehículos dende hoxe neste tramo, son 3,5 km, como moi ben indicabas agora mesmo, nos que se investiron algo máis de 33 millóns de euros. Agora, máis preto a unión entre Santiago e a Estrada, tan só quedan 4 km que está previsto acometer no ano 2028 para que hai xa un presuposto de 31 millóns de euros, o que permitirá recorrer entre Santiago e a Estrada en tan só 10 minutos. E se melloran as conexións por terra, tamén se queren ampliálas de aire. O aeroporto de Alvedro continúa reforzando a súa oferta a través do Consorcio de Turismo, no que teñen presenza empresas como Inditex. Achegarán varios millóns de euros para contar con novas conexións tanto nacionais como internacionais. Tamén na comarca da Coruña, 5 concellos traballan para crearen unha área conxunta que permita aos taxis operar indistintamente entre todos eles. Coller un taxi sen importar o concello no que esteamos nin o que pertenza á licenza do conductor, sempre que sexa claro nos concellos da Coruña, Arteixo, Cambre, Culleredo ou Oleiros. Eses 5 concellos están planeando e valorando crear a que sería unha área de prestación conxunta metropolitana de taxis. A idea está sobre a mesa e, de momento, concellos e profesionais do sector son favorables a que se materialice e que se amplíe o servizo para os clientes. Poderían coller taxis tanto na Coruña como no resto de concellos con independencia do lugar onde estean censados, por así decirlo. Polo tanto, aqueles que agora mesmo teñen un servicio de taxi máis deficitario, polo que hai que agardar moito máis tempo, disporían de moitos máis taxis e, polo tanto, dun mellor servizo público que, en definitiva, é para o que estamos aquí. Se sae adiante os taxis dos 5 concellos da Coruña terían que acordar unhas tarifas conxuntas. O tema está nese punto precisamente, no de materializar os detalles que terían que ser ratificados pola Administración galega, porque por lei os taxis non poden recoller clientes fora do concello onde pagan a licenza. Iso é o que queren cambiar. O que sí temos claro é que as propias paradas
debense respetar de cada concello, e só en momentos nos que haxa unha persoa esperando na parada de outro concello, non? Se sumamos os taxis da cidade da Coruña, Oleiros, Culleredo, Arteixo e Cambre, a frota dispoñible sería aproximadamente duns 600 coches, que son 100 taxis máis dos que hai actualmente só na cidade da Coruña. E o grupo galego Inditex segue medrando coa apertura das primeiras tendas dunha das súas marcas no Reino Unido. Serán 3, a primeira este agosto en Liverpool. A marca está xa presente en 20 países. 2025 pechou uno cunha cifra de negocio próxima aos 650 millóns. Moitas das tendas que Inditex ten repartidas por todo o mundo deseñanse en Narón. A empresa Cándido Hermida comezaba medrando da man de Zara, pero hoxe en día deseña e fabrica tamén espazos para cruceiros e desenvolve proxectos en numerosos países de todo o mundo. A historia do grupo Cándido Hermida comezou como obradoiro de carpintería hai máis de 30 anos. Unha historia que mudou cando Inditex lles encargou os primeiros mostradores. Agora teñen proxectos en máis de 80 países e prevén estender a rede de sedes que xa teñen nos Estados Unidos, Francia e Qatar. Pero a fabricación seguen a facendo en Narón. Somos unha empresa formada por máis de 600 personas que, con esfuerzo, compromiso e ilusión, trabajamos cada día para seguir creciendo, innovando e generando valor. Nestas instalacións deseñan e fabrican o interiorismo para marcas de luxo de todo o mundo, de roupa, cruceiros, iates, hotéis e mesmo o Museo Nacional de Qatar. Clientes exixentes, destaca o presidente da Xunta, que elixen Galicia pola calidade que ofrece neste sector. O mérito que teñen enorme, partindo dunha ebanistería, ser agora mesmo provedores de xente, iba a decir moi exixente, supoño que a máis exixente do mundo, e ven a proverse aquí. E algunhas empresas galegas que tamén son moi exixentes teñen a Cándido Hermida como provedor dende hai moitísimo tempo. E para impulsar a construción en madeira en Galicia, Alfonso Rueda lembra que a Xunta acaba de aprobar unha nova convocatoria de axudas dotada con 5 millóns de euros. As cadeas españolas Meliá e Iberostar deixan de operar todos os seus hotéis en Cuba. Na illa hai problemas para garantir o suministro e os servizos básicos. Meliá levaba 30 anos en Cuba e ten 30 establecementos que botan o peche. Outra empresa, Iberdrola, dispara as súas ganancias nun 22% ata o mes de xuño. O seu beneficio neto supera os 4.300 millóns. A compañía tamén aumenta os investimentos, a súa maioría no Reino Unido e en España. De crecimiento para el conjunto del año de más del 8% en el beneficio neto, excluyendo plusvalías. Si la tendencia positiva del segundo trimestre continúa en los próximos, podríamos revisar al alza esta previsión después del verano. Galicia segue agardando pola transferencia da competencia sobre permisos e traballos para estranxeiros. Dende a Xunta piden celeridade e medios técnicos. No mes de xullo pedimos unha reunión técnica e esta mesma semana eu mesmo lle enviei unha nova carta ao ministro Torres pedíndolle celeridade nunha transferencia na que habíamos concertado que iba a ser moito máis rápido e que non existía ningún problema, non? A proposta para un novo plan de normalización lingüística está xa no Parlamento. Os grupos teñen agora a voz para facer as súas achegas. Esta mañá tiveron a súa primeira reunión, pero non estiveron todos. Xesús. Ola, sí, o BNG négase a participar co resto dos grupos parlamentarios nas sesións de traballo para tentar mellorar o plan de normalización lingüística. Exixen unha reunión a dous entre a súa voceira, Ana Pontón, e o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. O resto dos grupos participaron esta mesma mañá na primeira reunión de traballo, mostráronse razonablemente satisfeitos e abertos á posibilidade de chegar a acordos. Na mesa de traballo estaba hoxe o documento marco con máis de 700 propostas e con ideas de moitas institucións e organizacións da sociedade civil. Para o Grupo Socialista, o novo plan de normalización debe darlle unha prioridade clara ao galego. Isto para nós é prioritario. Se é unha lingua minorizada, que o é, ten que ter a protección e as vantaxes que se lle ten que dar a unha lingua minorizada. Desde o Grupo Mixto teñen claro que Ourense pode facer boas aportacións. Sabedes que a provincia de Ourense precisamente é un pouco como
como aquela aldea de Asteris, non? Donde está resistindo o galego segundo todos os estudios. O BNG non vai sentar nestas reunións. Insisten que Alfonso Rueda se reúna en solitario con Ana Pontón, mentres os populares lamentan esta postura que fai difícil sumar todas as forzas a prol do galego. Para ter unha reunión ao máis alto nivel no que se falen de propostas e non dunha cerimonia propagandística do Partido Popular cun pacto que non é tal e que trae medidas de rebaixas para o galego. Abertos a suxestións, abertos a acordos e tamén abertos, por que non, a que por fin o Grupo do Bloque Nacionalista Galego pois integre nestas xuntanzas, nestes diálogos. Nós temos a porta aberta. Veremos quen senta na próxima reunión de traballo, pero xa ten cita o martes que ven, 28 de xullo. O xuízo do caso Kitchen chega ao final. Hoxe era a quenda para os informes das defensas. O abogado do exministro Jorge Fernández Díaz pediu a súa absolución. No hay absolutamente ningún elemento incriminatorio que permita la condena de don Jorge Fernández Díaz por ninguno de los delitos imputados. Don Jorge Fernández Díaz, como él mismo dijo, no ha tenido nunca ningún interés ni le ha preocupado nunca cuál es la información que pudiera tener el señor Bárcenas. O Supremo levanta as medidas cautelares a Víctor de Aldama. O empresario non ten xa que comparecer en sede xudicial cada 2 semanas e pode saír de España. Ten de feito unha viaxe programada en Paraguai por negocios. Aldama foi condenado no caso Coldo a 4 anos de prisión, pero evitou entrar na cadea pola súa colaboración coa xustiza. A presidenta do PSOE, Cristina Narbona, admitiu no Senado que coñece a Leire Díez dende hai anos, pero nega ter unha relación persoal con ela e que para nada era a súa madriña no partido. Narbona compareceu na Comisión de Investigación do caso Coldo, defendeu a José Luis Rodríguez Zapatero e asegurou que Pedro Sánchez xa asumiu a responsabilidade política por todos os casos de corrupción. Esa responsabilidad política ha sido asumida por el presidente del Gobierno. El presidente Zapatero ha dejado un enorme legado de su etapa de gobierno en la que yo tuve el honor de ser ministra. Sí. Por lo tanto, estamos hablando de alguien que claramente merece un enorme respeto. O Partido Popular pon en marcha a conta atrás para as eleccións. Alberto Núñez Feijóo pon a Sánchez como responsable de toda a corrupción e sinala que co PP no goberno haberá unha limpeza a fondo. La zona cero está en la Moncloa. El señor X es el propio Sánchez y su ausencia total de estándares morales. Miren, todos los casos, y no falla, Sánchez es el nexo político corruptor. Por eso no será un relevo, será una limpieza a fondo. Se conocerá la verdad, se exigirán todas las responsabilidades, se reparará todo lo que se pueda. O peor dos incendios actuais en España está en Guadalaxara. Ali o incendio da Mierla está en fase de estabilización, pero leva máis de 30.000 hectáreas calcinadas. No posto de mando deste incendio estivo o presidente do Goberno. Pedro Sánchez volveu pedir un pacto de Estado para a loita contra o cambio climático e anunciou unha partida de 300 millóns de euros. Xunto a él, o presidente de Castela-A Mancha, Emiliano García Paje, destacou a coordinación de todas as administracións e o traballo dos equipos de extinción. A mayoría del operativo presenció el partido de fútbol, la victoria de España en la segunda estrella, combatiendo el fuego. Solo les quedó medio minuto para poder, me parece que fue la UME, grabar un vídeo donde unos estaban apagando el incendio con chalecos rojos y otros con chalecos amarillos. Es una forma hermosísima de haber celebrado la gran victoria de España. Es imperativo que se alcance un pacto de Estado entre las distintas instituciones y también, lógicamente, en las Cortes Generales para convertir en leyes, en recursos económicos, medidas que son fundamentales para salvaguardar la vida, la seguridad y proteger la prosperidad de comarcas. Centos de efectivos continúan combatendo tanto o incendio de Guadalaxara como os de Teruel e Huelva. A proximidade das lapas aos centros de poboación obrigou a novos desaloxos. Das 120.000 hectáreas queimadas no que vai de ano en España, unha terceira parte corresponde a Guadalaxara.
No norte desta provincia seguen activos 2 incendios forestais, un deles na Serra Norte. Continúa ardendo despois de queimar máis de 32.000 hectáreas. O incendio avanzou lixeiramente polo lado oeste, pero mantense estable polo norte no límite con Soria. Ya estamos nosotros por delante del incendio, el incendio ahora ya está por detrás de nosotros, empezamos a afrontarlo de una manera más garantista. O segundo incendio, iniciado en Selas, na comarca guadalaxerense do Alto Tajo, obrigou a desaloxar media dúcia de localidades e leva queimadas máis de 2.000 hectáreas. Se nos hace una eternidad, porque estar aquí con todo lo quemado y con todo lo que está pasando es muy duro, muy fuerte. A evolución positiva durante a noite do incendio de Julbe, en Teruel, permitiu o retorno dos veciños evacuados e reducir o nivel da emerxencia. 7 cuadrillas permanecen sobre o terreo para refriar as 1.400 hectáreas queimadas. O vento é o principal problema que enfronta as brigadas no incendio de Almonaster la Real, en Huelva, que obrigou a evacuar 300 veciños que xa regresaron aos seus fogares. Nesta mesma provincia andaluza continúa activo outro incendio na comarca de Andévalo e nas últimas horas quedou extinguido o que afectaba a Lucena del Puerto, localidade próxima á capital onubense. Francia non se libra dos incendios, 2 bombeiros faleceron na extinción dun deles preto do aeroporto de Bordeos. E no sueste do país dan por controlado un que arrasou 2.500 hectáreas e que vixían ante o risco de que se reactiven os numerosos focos que existen dentro do seu perímetro. Tamén hai incendios activos en Italia, o máis crítico en Sicilia. Alí as temperaturas extremadamente altas, as condicións de seca severa e a baixa humidade están a provocar que se propaguen con rapidez. A onda de calor no sur de Europa complica a extinción dos incendios. Francia e Italia suman unha xornada máis ás temperaturas moi altas e Grecia pode acadar 43 graus. Isto obrigou as autoridades, María, a tomar medidas. Sí, hoxe en Grecia está prohibido durante as horas centrais do día os traballos ao aire libre e o reparto a domicilio en motocicletas e patinetes en varias rexións, incluída Atenas. As empresas que incumpran esta orde, esta suspensión temporal obrigatoria decretada polas autoridades, enfrontanse a multas de ata 2.000 euros por cada traballador. Os repartos só se poderán facer en vehículos con aire acondicionado e tamén se recomenda o teletraballo. E que hoxe o país grego vive o seu pico da vaga de calor con temperaturas de ata 43 graus. A partir de mañá, iso sí, agárdase un alivio térmico, aínda que o risco elevado de incendios persistirá no sur de Europa pola seca e as altas temperaturas. Aquí en España o peor da ola de calor espera no Levante. A EMET activou 2 avisos vermellos. Afectan a Murcia e o litoral sur de Alacante e Valencia, onde se enfrontan a temperaturas que poderán acadar os 44 graus. Aquí quedamos fora dos avisos, pero con todo en Ourense os termómetros superan os 36 graus. Con tanta calor, os taxistas da estación de tren demandaban unha marquesiña que os protexese do sol. Unha petición que, Alberto, se vai converter en realidade. Está previsto que esta marquesina quede instalada aquí diante da Intermodal de Ourense antes de que remate o mes de agosto. Terá uns 200 metros cadrados de superficie. É unha longa demanda dos taxistas instalados aquí diante da Intermodal e tamén dos usuarios da mesma, xa que teñen que soportar temperaturas en días como hoxe superiores aos 38 graus e tamén con mañás moi xélidas no inverno con termómetros por debaixo dos 0 graus. Esta obra é o inicio dunha de máis calado, como será a reforma total do vestíbulo e da sala de embarque desta estación intermodal de Ourense. En Ourense agardamos calor, pero gran parte de Galicia, especialmente o litoral, vai ser estes días un auténtico refuxio climático. Na Coruña, por exemplo, os termómetros non chegan aos 30 graus e a partir de mañá notaremos unha baixada. Andrea. Sí, Marta, aquí na Coruña, temperaturas suaves, máximas que non chegan ata os 30 graus, esquivando así esa vaga de calor que sí que está afectando a boa parte da península e tamén algúns puntos de Galicia. Vemos así moita xente que sí que se anima a sair á rúa, a dar paseos e mesmo a encher as terrazas, como por exemplo aquí na zona do Parrote e da Marina. De cara aos vindeiros días sí que se agarda que baixen as temperaturas un pouco, as máximas andarán polos 22-23 graus aquí no litoral coruñés, ademais moito ollo porque tamén podemos ter algún que outro chubasco.
E en Italia están conmocionados despois da morte dun inmigrante marroquí mentras a policía o tiña inmobilizado. Unha morte que a mesma primeira ministra Meloni cualifica como inaceptable. Javier Romero. Sí, a morte de Abderrahim Fakir, un home de orixe marroquí que faleceu mentre era reducido pola policía en Bolonia, provocou unha vaga de indignación en Italia. Un vídeo difundido nas redes sociais mostra a vítima esposada pedindo axuda antes de perder o coñecemento. A Fiscalía abriu unha investigación para esclarecer o sucedido. A primeira ministra Giorgia Meloni calificou a morte de inaceptable e reclamou que se coñeza toda a verdade. O tempo que condenou os disturbios rexistrados nas rúas e pediu non xulgar os axentes antes de que remate a investigación. Hoxe cúmprense 15 anos dos atentados de Oslo e Utoya, un masacre que conmocionou Noruega, o peor ataque nese país dende a Segunda Guerra Mundial. Foron momentos de caos e traxedia en Oslo tras estourar un coche bomba con case unha tonelada de explosivos, pero o peor veu despois. Dúcias de adolescentes morrían abatidos a tiros na illa de Utoya. En total, 77 mortos. Teño material para 20 explosións e será todo ou nada, escribía Anders Behring días antes dos atentados. Actuou primeiro en Oslo co coche bomba e, aproveitando ese caos, dirixiuse á pequena illa de Utoya, onde dúcias de adolescentes participaban nun campamento das Xuventudes Laboristas, o partido do goberno. Disfrazado de policía, díxolles que ia informalos sobre o atentado de Oslo e disparoulles indiscriminadamente. Esta grabación dende un barco amosa algúns dos cadáveres nas rochas. Outros salváronse ocultos durante horas ou facéndose os mortos, como este mozo que amosaba unha fotografía súa moi preto do asasino. Oín as súas pegadas e non me movín, dicía. Unha barbarie que deixou tamén exemplos heroicos, como algúns veciños rescatando con pequenas embarcacións os estudantes que escapaban a nado. O pesadelo rematou coa chegada da policía á illa. O autor do dobre atentado recoñeceu os feitos, dixo que quería castigar o Partido Laborista por permitir a colonización musulmá. A matanza de Utoya marcou para sempre a sociedade norueguesa e aínda hoxe, 15 anos despois, algunhas feridas permanecen abertas. O Museo do Louvre en París reabre hoxe a Galería Apolo, pero fainos en xoias tras o roubo cometido hai xa 9 meses cun guindastre. As pezas que non foron roubadas entón non se exhibirán ata que non conten cun espazo de máxima seguridade. Foi un dos moitos roubos do século que haberá neste século. Se o obxectivo son valiosísimas xoias e coa polizón francesa polo medio, a referencia casi inconsciente e inevitable. O inspector Clouseau deste caso non é inspector, senón fiscala, a de París, Laure Becquieu. Tras unha investigación con varios arrestos, finalmente mandou a prisión provisional a 4 sospeitosos. As xoias aínda non foron recuperadas. Sobre as 9:30 da noite do 10 de outubro do ano pasado, 4 homes chegaron en moto a un lateral do Museo do Louvre. Valéndose dun guindastre, subiron ao balcón do segundo piso onde está a Galería de Apolo. Cortaron o vidro con radiais e entraron mentre soaban as alarmas. En 7 minutos, o tempo que ameazaban os gardas de seguridade, arramplaron coas xoias que puideron. Foron 9, expostas en simples vitrinas de cristal. Unha tiara, un colar e un pendente de zafiros dunha raíña de Francia, un colar e pendentes de esmeraldas da segunda esposa de Napoleón, e 2 broches e unha tiara da emperatriz consorte española Eugenia de Montijo. Dela tamén levaran a súa coroa, pero caeulles na accidentada fuxida quedou danada. O botín está valorado en 88 millóns de euros. Curiosamente, a xoia máis valiosa de todas, valorada en máis de 52 millóns, o diamante rexente, nin o tocaron. É o que ten non facer as cousas sen a suficiente premeditación, como ir aos súper sen a lista da compra. Ase o mesmo fallo. Sí, el mismo. A policía investiga os roubos no interior de varios vehículos estacionados en Santiago. Nos últimos 15 días detivo 4 persoas. Neste aparcadoiro compostelán aínda poden verse as pegadas dun dos últimos roubos no interior de vehículos.
Os cristais que romperon para acceder ao coche permanecen no lugar do suceso, debaixo das vías do tren, en Pontepedriña. O xeito de proceder dos ladróns, neste caso, é o mesmo que nos outros roubos dos últimos días. Rompen a ventanilla e collen o primeiro que atopan. E o que nos sorprende é que parece ser que alguén está comprando xa tamén as V16 roubadas, porque é o primeiro que buscan, a V16, e outra cousa que nos sorprende é a documentación. Segundo confirmou a Policía Nacional, estes casos levaron á detención de 2 persoas hai unha semana. Súmanse a outras 2 que arrestaron hai uns 15 días por sucesos semellantes. A situación preocupa os veciños das zonas afectadas. Esta zona do ensanche, estas rúas, parece que está sendo un pouquiño máis insegura do habitual. Toda delincuencia por aquí, había haber máis seguridade. Máis policías que registraron máis isto por aquí. Ante estes casos, compre lembrar unha serie de consellos, como evitar deixar á vista mochilas, portátiles, móviles ou calquera outro obxecto de valor. Tamén é importante comprobar que se deixaron as portas e as ventas pechadas e sempre que sexa posible estacionar en zonas transitadas e iluminadas. Os equipos de rescate no río Miño localizaron o corpo sen vida do mozo de 23 anos que desaparecera o domingo. Foron 4 días de operativo nos que participaron medios galegos e portugueses. A vítima era un veciño luso que viran por última vez bañándose na desembocadura do río. O cadáver atopárono á primeira hora da mañá. É o último enfrontamento desta muller de Lugo cos seus veciños. Nesta ocasión mesmo chega a agredir un deles. Cada vez que pisan a rúa, a muller insúltaos e ameazaos. Algúns deles están a tratamento pola ansiedade que lles provoca. Berros, empurróns, as provocacións son diarias. Así é a convivencia con esta muller no barrio da Milagrosa de Lugo. Intimida con el móvil. No te deja pasar, viene hacia mí, cruza de acera, lo mismo, me pasa con el carrito por delante, que un día me lleva por delante. O último enfrontamento remataba en agresión. Cuando me voy al portal y tal, me empieza a pegar patadas, me empieza a dar puñetazos, me rompe la camisa, me echa las uñas. Acosaos na rúa, desde a venta o desde a terraza. Pero yo tengo unos nietos y entonces con los nietos no los puedo dejar salir a la terraza. Xa hai 6 denuncias contra ela e pedida unha orde de afastamento. Pues esperemos que esto se zanje, que la internen, porque si está mal que la internen y que nos dejen tranquilos. A mala relación remóntase hai 5 anos, pero agravouse nos últimos 6 meses. Aparecen feces na piscina municipal de Guitiriz, segundo caso en 24 horas, despois de que pasara o mesmo en Friol. A casualidade alimenta a sospeita. Guitiriz e Friol, unha piscina que pecha antes de que a outra poida reabrir por excrementos na auga. A casualidade alimenta a sospeita. Xa pasou o ano pasado, un reto viral dos que saen en redes sociales. Coitei falar de eso tamén aquí coa xente, porque como tamén pasou en Friol, pero, bueno, a mí ese reto non me parece correcto. Coñécese como o reto do marrón. E bo marrón que é, primeiro, efectos de tratamento. Tes que facer as bacterias e matalas, tes que eliminar as bacterias. Calquera resto que esteña en contacto con elas, porque podría deixar, ao ser auga, podría deixar restos que podrían afectar as instalacións, aos propios filtros e estenderse na auga. Perdes máis ou menos 3 días. Tes que facer un análisis de laboratorio en donde non se detecten nin pseudomonas, nin as Escherichia, a outra bacteria. E marrón tamén para os usuarios, máis aínda en concellos do interior, coas temperaturas disparadas e con poucas alternativas de ocio. Pues te quedas sin nada. Claro, una buena alternativa, sobre todo cuando hace estos calores, es o acercarnos a la playa o acercarnos aquí a la piscina. A mí pareceme unha falta de respeto, porque para a xente que vamos normalmente hai que cuidar as instalacións. Friol reabre hoxe e Guitiriz tamén, ambas confiando en non máis retos en Graza. Sí, y yo no vivo aquí, vengo de verano y claro, en verano hay mucho más movimiento y
claro, que hay espacios donde puedes tranquilamente aparcar, está súper. Porque no verán un dos principais problemas en moitos concellos da costa é atopar aparcadoiro. Nigrán ven de abrir un espazo gratuito con capacidade para uns 200 vehículos. Manuel. Si, este aparcadoiro público e gratuito situado a apenas un centenar de metros da Casa Consistorial de Nigrán e con capacidade para 200 prazas quere cubrir as necesidades de estacionamento deste concello da costa, que, como tantos outros, multiplica a súa poboación durante o verán. Con algo máis de 18.000 habitantes censados, Nigrán chega a triplicar esta cifra no verán polo seu atractivo turístico, algo que se nota especialmente a hora de aparcar no centro e o que busca dar resposta a este terreo con capacidade para uns 200 vehículos. Temos, é certo, detrás do concello outro parking, pero non é suficiente para todo o que se genera polas mañáns entre tramitación administrativa, bancos, hai moitísima xente que ven a Nigrán e que a verdade é que era moi complicado aparcar. Ubicado na rúa Torriña, xusto carón do concello, considerado necesario polos veciños da vila para as súas xestións e compras. Entonces, como vamos aí ao banco, é que non é onde aparcar. Entonces, aparcamos aí un momentiño e xa marchamos. Me parece moi ben, porque que algúns establecimientos pecharon porque non había onde aparcar. Me parece moi ben, é o mínimo que teñamos onde aparcar para poder vir a facer a gestión sobre o ayuntamiento. Unha alternativa tamén para os numerosos turistas que visitan Nigrán. A ver, me parece genial porque realmente aquí en la carretera es muy difícil aparcar y para aparcar siempre pues tienes que parar toda la carretera y que puedes entrar aquí y aparcar tranquilamente, está súper bien. Thank you, that's very nice because free is always better than when you have to pay and it's a nice environment and a good place to stay with a camper van. O terreo de 2.000 metros foi alugado por un ano prorrogable a 4 tras unha oferta pública. A campaña do Bonito do Norte continúa a bo ritmo. Na lonxa de Burela descargan toneladas deste peixe, un dos principais motores económicos da localidade. Este ano a temporada do Bonito comezou neste porto. O habitual é que o fagan na lonxa de Avilés, en Asturias. As capturas aumentan e no concello prepáranse xa para a feira que celebran a fin de semana que ven. Sabemos que o mellor momento para consumir bonito en estes meses de verán. Hai produto nos mercados e, ademais, Mar, está a bo prezo. Pois é o mellor momento para consumir bonito, hai produto pola costeira e está a bo prezo. Aquí hoxe no mercado do Calvario onde estamos, a esta hora ainda quedan exemplares e oscila o kilo entre os 8,50 enteiro, 14 en porción, se a ventresca 19. Está en comida, ademais, atopamos cantidade e calidade nos mercados. Este peixe azul ten moita carne, pouca espiña, pode prepararse de múltiples formas, hai receitas a prancha, en marmitaco, mesmo en empanado, tamén conxela ben, así que podemos ou tomalo fresco ou aproveitar e reservalo para outras datas. Tiveron que pechar a praia das Catedrais onte pola tarde. Foi por mor da enorme cantidade de xente que se agolpaba para visitar o areal. Os seus vixilantes decidiron pechar a praia o acceso por seguridade, cando viron que a situación se volvía incontrolable e que a marea subía. Francia proíbe o acceso aos menores de 15 anos ás redes sociais, será a partir do 1 de setembro co comezo do novo curso escolar. O goberno francés segue os pasos de Australia e convértese no primeiro país en prohibir o acceso de menores ás redes, unha medida que adoptan polo impacto que as redes teñen na saúde e seguridade dos menores. As distintas plataformas deberán implantar un sistema que verifique a idade dos usuarios. Aquí, os cidadáns creen que tamén sería bo limitar o acceso. Porque hay que proteger a los chicos y tienen una edad en la que protegerlos es poco. Sobre todo a información a que teñen acceso a través dese medio, non? Evidentemente, pois, non nos podemos aillar, non? E van a ter acceso ao longo da súa vida, pero bueno, sí, un poquinho limitar a idade sí que eu creo con 20. Pero es verdad que prohibir al 100% es complicadillo.
Medidas como estas de Francia tómanse despois de estudar como lles afectan as redes sociais aos menores. De feito, hai un estudo da Universidade de Oxford que analizou como lle afecta a felicidade. Despois de milleiros de entrevistas, chegaron á conclusión de que os mozos que usan móviles, tabletas ou ordenadores menos dunha hora ao día son máis felices que os que os usan máis de 7 horas. E mesmo hai diferenzas por idade e por sexo. Onde máis se nota é nas adolescentes de 15 anos. Cantas máis horas ao móvil, menos felicidade. É a conclusión dun estudo da Universidade de Oxford. Alrededor diario 4 horas, diría yo, sin exagerar, 4 horas. Moitas, en verdade, botarei 10 horas tranquilamente. O informe di que non se trata do tempo de uso, senón do como. Nas redes sociais créase máis dependencia e máis ansiedade, polas comparacións e pola autoexixencia dunha vida perfecta. Eu máis que eso de que cando máis horas menos felicidade, eu creo que canto menos aproveites ti o tempo, menos felicidade, porque sí que a verdade é que se usa o móvil moito tempo, pois evidentemente partes de fazer outras cousas. Advertindo que é un enorme problema de saúde pública, no caso da infancia e da adolescencia. E realmente están orfos, desde o punto de vista emocional, e están cada vez máis vendidos. E cando o uso é frecuente, intensivo e masivo, e non hai un contrapeso na casa, realmente é unha pena. O informe lanza a advertencia. Hai xente que sabe que estaría mellor usando menos o móvil, pero non o pode facer porque quedaría sen amizades. Os amigos interpretarían que os deixou de lado. Ministerio de Sanidade e Comunidades estudan un proxecto para homoxeneizar a información das listas de espera. O obxectivo é fixar uns criterios e requisitos mínimos para que os datos de todas as comunidades autónomas sexan comparables. Galicia considera que é unha boa idea, pero que aínda está moi verde. O conselleiro Gómez Camaño asegura que é un asunto para tratar con máis rigor do que o fai a ministra. O traballo feito hasta ahora por as diferentes direcciones asistenciales de toda España tamén é un traballo importante, pero consideramos todas as comunidades autónomas que todavía falta moito traballo por facer. De maneira que, bueno, moi típico da ministra, que é facer cosas rápido, intentar quitarlas cuando antes posible, ter prisa para algo, e nós queremos que isto hai que facelo con máis rigor. É unha autoridade mundial na investigación do cancro de pele e hoxe recibe o máximo recoñecemento da universidade onde iniciou a súa vida académica. A bióloga molecular Marisol Soengas acaba de ser investida doutora honoris causa pola Universidade da Coruña. Desde a súa golada natal, os máis prestixiosos laboratorios dos Estados Unidos, a traxectoria de Marisol Soengas, que hoxe enxalza a Universidade da Coruña, estivo ligada á investigación do melanoma. Doutorada no Severo Ochoa, baixo a dirección de Margarita Salas, di que o seu maior orgullo é ter propiciado algúns dos tratamentos que xa chegaron aos pacientes. É unha frase maravillosa no neno Balbino, de Xosé Ineira Vilas. El decía, nós vimos o mundo cunha forxa de preguntas. Que bonito, verdade? E que eu creo que o que nos distingue a uns científicos de outros é precisamente esas preguntas que escollemos, pero tamén como as imos renovando. En 2008, Marisol Soengas regresa a España e ponse á fronte do grupo de melanoma do CNIO, o Centro Nacional de Investigación Oncolóxica. Ten no seu haber importantes premios internacionais e unha longa carreira en defensa da muller da ciencia e dos investimentos en investigación. Podo resumiñalo máis do valor da ciencia, de como a ciencia realmente cambia as perspectivas de vida. Eu estou aquí, estou ben, gracias a tratamentos dirixidos por moita xente que investigou, moita xente que participou en estudos clínicos. A Universidade da Coruña investiu tamén doutor honoris causa o anestesiólogo afroamericano Emery Brown pola súa contribución á seguridade e á apertura de novas vías pro estudo de trastornos neurolóxicos. A Televisión de Galicia prepara unha programación especial pro Apóstolo. O sábado 25 de xullo facemos o telexornal no exterior polo Día de Galicia. Iso sí, as festas comezan xa hoxe cunha morea de actividades e con 10 días por diante de troula. Mercedes. Si desde hoxe ata o próximo 31 de xullo temos por diante 10 días de festas aquí na capital galega. O Apóstolo arranca esta noite co pregón do empresario Yaleb Jaber. Haberá 30 actuacións musicais, entre as que destacan as de Lila Downs, Julian Marley ou os galegos de Rapans. Tamén haberá oco pras orquestras, música tradicional e concertos pros máis cativos. A novidade é que volve o espectáculo de luces con proxección sobre esta fachada de Raxoi. Serán os días 24, 25 e 26. O momento máis
máis agardado será como cada ano a noite do 24, co espectáculo pirotécnico que se realizará desde 3 puntos da cidade, a Alameda, a Cidade da Cultura e o Parque de Carlomagno nas Fontiñas. É unha das actuacións máis agardadas do verán Aitana tras participar na Festa do Mundial. Actúa esta noite no Coliseum da Coruña. Moi agardada, sobre todo, para eses seguidores que levan dende o pasado luns acampados ás portas do Coliseum. Aitana, convertida en estrela internacional, chega a Coruña dentro da xira Cuarto Azul. Todos estes fans esperan, sen dúbida, escoitar o seu último grande éxito, Superestrella, a canción talismán da selección española de fútbol durante o Mundial. Tamén no Parque de Castrelos, en Vigo, colas para conseguir entradas para o concerto de Abraham Mateo do 7 de agosto, pero pouco tempo duraron en taquilla. En apenas 6 minutos esgotáronse. O verán está cheo de historias de amor que comezan, por iso Casamos volve á gran pantalla. Se aínda non tiveron ningunha boda, acompañade a Laura e Diego na súa aventura. Son Diego, en uns días caso con Laura. Son Laura, en uns días caso con Diego. Esta parella de Redondela abre as portas da súa vida para dar a coñecer a súa historia. A nosa relación empezou entre os dous. Tras 2 anos xuntos daránse o sí quero no altar. Preparativos previos. Si a mediodía, sí, si no, no. Luego tienes boda, ¿no? Me parece. Sí, despois teño unha boda. Claro, claro. De moita emoción agardan nunha nova entrega de Casamos, o programa que celebra o amor por todo o alto hoxe ás 10:15 da noite.